si hai algo que suele resultar moi interesante para os rapaces, e sobre todo aquí na nosa terra, que ten ese halo así de misterio, é a maxia, non? A maxia, as meigas, os druidas. E neste caso, Vanessa Santiago traenos unha obriña que se titula As probas do mago, a miña primeira novela de maxia. Nela, o protagonista é Fuco, que é un rapaz que descobre que a súa avoa é unha poderosa meiga do Courel, e que el vai ter que coñecer o druida Roque Duas Augas, porque el considera que Fuco pode ser un bo aprendiz para el e que ten, digamos, certos poderes que vai ter que desenrolar, non? Para iso ten que pasar numerosas probas, enfrontándose pois a unha digamos, unha moi inteligente aldara, pero ao mesmo tempo tamén hai un ser escuro que intenta evitar esa competición. Así que unha obriña de misterio. E ao mesmo tempo ten unha cousa interesante, e é que en cada capítulo aparece unha páxina para descargar un código QR na que pregunta canto sabes de historia ou canto sabes de cultura popular, e fálanos pois de petroglifos ou fálanos de, pois eso, de druidas, do pico sacro. Sempre é interesante, a parte da historia, pois coñecer algo máis.